Moi boas, María. Ola, María. Alexis Kibi. Kibi. Os sete irmáns. Pois Alexis Kibi, creo que o escritor máis recoñecido finlandés, o primeiro que escribiu en lingua finlandesa, uh-huh. unha obra, non? Neste caso, pois, os sete irmáns. Os protagonistas, pois, son sete irmáns que, cando herdan unha granxa familiar, deciden que eles o de pasar a vida traballando e pagando impostos que non lles vai. Nanai. E entón abandonan a granxa e pois botanse ao monte, literalmente. Alí pois corren aventuras, enfrentanse a osos, a lobos, construen unha cabana, pero pasados uns anos deciden volver e asentarse, non? Esta obra no seu momento foi recibida pois a verdade é que as críticas foron moi malas, porque a xente non lle sentou ben. O abandono da granxa. Non lle sentou ben porque retrata moi ben como son como os finlandeses. Como son os finlandeses. E no seu momento, como fai unha mestura entre tamén ironía, algo tráxico tamén, pero bueno, uh-huh. No seu momento non lles gustou. Mira, se lle sentou mal que esta obra foi publicada no 1870 e o autor, debido ás malas críticas, pois, bueno, morreu pobre, abandonado, enfermo, 2 anos despois, con 38 anos, nada máis. Soe pasar. Bueno, pois no século XX esta obra foi redescoberta e agora os finlandeses non só están orgullosos dela, sino que é unha das obras máis vendidas e leídas en Finlandia, está traducida pois a todas as linguas nórdicas, non? E máis, o autor, o Alexis Kivi este, a data do seu nacemento, é a que conmemora actualmente o Día da Literatura Finesa. Así que, te sabes, como unha cousa que moitas veces... A data do nacemento de Alexis Kibi, sí, eles festexan o Día da Literatura Finlandesa. Entón, si queremos saber, vamos a ver, é unha novela. É unha novela, de feito é a única novela a única que escribiu novela que ese autor, escribiu outras obras, pero novela é a única. O que pasa é que é un fiel retrato pois da súa forma de ser, non? De como loitan ante a adversidade, do seu inconformismo tamén. Non lles gustaría moito como reflexaba, non? No seu momento, no seu momento pois, era unha época distinta, pois, bueno, quizá o vían máis como algo malo, o que el representaba aí, e ahora o ven máis como características boas, o de ser eso, inconformista ou sobrepoñerse a calquera adversidade. Uh-huh. E despois de vivir na natureza, porque Finlandia debe ser na natureza sí, porque botaron por o monte literalmente, así que... E abandonar a granxa, que tamén ten algo de natureza, sí. Pero non é o mesmo que vivir no monte. Bueno, pois unha aventura de sete irmáns en Finlandia, que polo menos reflexa un pouco a forma de ser dos finlandeses. Así que xa saben, Alexis Kivi, a súa novela, Os sete irmáns.